Moi boas noites, señores, e benvidos á información en Estrada Televisión neste venres, entrándose no que en principio está considerado por tráfico como a ponte de Semana Santa, a primeira das pontes de Semana Santa, máis de 1 millón de coches nas estradas, moita precaución se teñen pensado desplazarse, e día o de hoxe marcado tamén por unha homenaxe, neste caso a primeira corporación democrática na estrada en todo España, concretamente era o data do ano 79. Por lo tanto, ao primeiro os concellos e os alcaldes e familiares dos alcaldes, algúns xa desaparecidos desos primeiros concellos democráticos, hoxe recibían unha homenaxe no concello. Agora lles contamos todos os detalles, pero antes, en titulares, recopilamos os principais argumentos de información deste día. Por la Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada é que enriquece considerablemente a actividade cultural desta vila, deste municipio, que está contemplada nos presupuestos do ano 2008 e que comprende pois a separación de pluviais, de augas residuais en todo o tramo de Avenida de Santiago, que estaba a provocar Máis de 1,5 millón de coches agárdanse no operativo especial de tráfico de Semana Santa. A Dirección Xeral de Tráfico prevé 1.440.000 desplazamentos na red viaria galega durante a operación especial de Semana Santa que comenzaba hoxe ás 2 da tarde e que rematará prácticamente xa pasado o vindeiro domingo, e é que, como saben vostedes, a Semana Santa ponse en marcha tamén a vindeira semana e, polo tanto, alóngase os desplazamentos. Máis de 1.400.000 coches que se prevén ao longo destes días. A operación de Semana Santa é unha das máis conflictivas do ano, xa que se produce o maior volumen de desplazamentos nun corto período de tempo. Na segunda fase, que é a máis complicada que a anterior en canto a desplazamentos, rematará o luns 13 ás 12 da noite e inclúe o día con maior número de desplazamentos, o mércores de Semana Santa, no que o ano pasado produxéronse nas estradas uns 200 kilómetros de retencións. Esta mesma tarde tiña lugar no Concello estradense unha homenaxe ás corporacións democráticas, ás corporacións do Concello da Estrada e, por suposto, aos alcaldes, aos concelleiros e aos seus familiares. Antes, ou no acto, líase un manifesto de todos os grupos. Este abril de 1979 celebráronse as primeiras eleccións municipais democráticas ao Aveiro da daquela recén aprobada Constitución de 1978. A cidadanía entraba por primeira vez nos concellos, nas deputacións, nos cabildos e nos consellos insulares. Os seus gobernos máis próximos e pasaron a dirixirlos. Foron os protagonistas do proceso de normalidade democrática que daba comezo no noso país. Aquelas eleccións foron o comezo real da gran transformación política, social e económica de España e do período máis longo de progreso e de convivencia en liberdade da nosa historia. Os primeiros concellos democráticos foron o escenario do desenvolvemento e a consolidación da democracia, da participación política, da consolidación dos dereitos da cidadanía, pero tamén da implantación e da extensión de servizos agora universais que contribuíron a aumentar o benestar e a calidade de vida das persoas. Os gobernos locais españoles foron os principais motores do cambio social e os impulsores dos avances máis importantes que viviu España. Nestes 30 anos, miles de homes e mulleres dedicaron as súas ilusións, o seu tempo e os seus coñecementos a representar con dedicación e responsabilidade aos seus veciños. Miles de persoas que na súa condición de representantes públicos locais, concelleiros e concelleiras, alcaldes e alcaldesas, contribuíron co seu traballo á defensa da liberdade, pola convivencia e pola igualdade de oportunidades, valores supremos do sistema democrático. En especial, queremos manifestar o noso recoñecemento e solidariedade
con todas aqueles e aquelas que sufriron e sofren a ameaza terrorista de ETA, e tamén o recordo emocionado de todos os nosos compañeiros asasinados por defender as liberdades e a democracia. Os gobernos locais españois participaron de forma activa na transformación dun Estado centralista e totalitario cara a un Estado de dereito descentralizado e participativo. Como parte esencial do novo Estado democrático, as institucións locais temos contribuído de forma activa á súa construcción. Fomos tamén responsables, coa sociedade e cos demais poderes públicos, da súa consolidación nun claro exercicio de compromiso, de lealdade e de generosidade institucional. 30 anos despois, os gobernos locais españois ainda non teñen o lugar institucional que a Constitución exixe. O Estado evoluiu, pero non o suficiente para aproveitar todo o potencial de solvencia, eficacia e eficiencia dos gobernos locais. Pola súa proximidade aos cidadáns e pola súa capacidade de resposta rápida ás súas demandas. Chegou a hora dos gobernos de proximidade. Somos tan Estado como os demais poderes públicos, pero coa vantaxe de que estamos máis preto da cidadanía. Demostramos durante 30 anos a nosa capacidade de compromiso e eficacia coa execución de miles de obras públicas municipais financiadas con fondos propios ou da Unión Europea, e na actual coyuntura económica con cargo ao Fondo Estatal de Investimento Local. Consideramos necesario dotarnos de instrumentos que nos permitan paliar o actual déficit existente de representación institucional do poder municipal, especialmente nos ámbitos de discusión e negociación dos modelos de financiamento. Nesta legislatura temos que contar cun novo modelo de financiamento local, común para todo o territorio nacional, dotado dunha axeitada participación, tanto nos tributos do Estado como nos das comunidades autónomas, suficiente e estable para satisfacer as demandas e necesidades reais dos cidadáns e que debe ser elaborado e acordado coa Federación Española de Municipios e Provincias e a Federación Galega de Municipios e Provincias de forma simultánea e vinculada ao acordo de financiamento coas comunidades autónomas. Financiamento local que debe ser coherente e ir acompañado pola aprobación nas Cortes Xerais dun estatuto básico do goberno local que defina de forma clara as competencias reais dos concellos e demais entidades locais conforme ao exercicio dos principios de autonomía e subsidiariedade. Reclamamos a implantación e desenvolvemento de modelos de financiamento e estatutos de goberno local no ámbito galego os mesmos principios de autonomía, suficiencia financiera e subsidiariedade que respecten as peculiaridades dos concellos de Galicia. Transcorridos 30 anos da posta en marcha e desenvolvemento de políticas públicas locais que transformaron o perfil dos nosos povos e cidades, temos no noso horizonte importantes retos que queremos afrontar con pulo e decisión dende a responsabilidade e dende a confianza que nos outorgan a masiva participación cidadá nas sucesivas convocatorias electorais que nos van renovar o noso firme compromiso cívico de progreso e cohesión social. En nome do Concello da Estrada, segundo acordo tomado na sesión plenaria celebrado o 2 de abril de 2009 nesta mesma casa do Concello e adheríndonos á proposta feita pola Federación de Municipios e Provincias de todo o Estado, desexamos que todo o exposto sexa tido en consideración pola corporación actual aquí presente con esta homenaxe a aqueles señores e señoras que compuxeron a primeira corporación democrática saída das eleccións do 3 de abril de 1979, así como un recordo emocionado e profundo para aqueles que xa non están entre nós, pero aos que queremos distinguir un agasallo conmemorativo. Agora e sempre, moitas grazas a todos. E a COE esta mesma tarde poñía en marcha tamén a súa Operación Primavera, neste caso unha operación con globos. Ata cerquiña do Concello, as xardíns municipales, achegámonos tamén para escoitar e ver os preparativos e, por suposto, o ambiente que tamén xa de Semana Santa festivo. Esta maravillosa tarde inaugurando a campaña de Primavera da Asociación de Comerciantes e, bueno, para ese evento, pois, bueno, inauguramos estes hinchables que, bueno, con colaboración co Concello e a Consellería, pois, acadamos
mercar despois dunha, eu creo que unha xestión económica moi boa por parte da actual directiva, que nos permite ter este instrumento para mellorar pois o ocio de todos os estradenses. E nada, hoxe habrá un sorteo dun par de estancias en Casa de Turismo Rural de Galicia donado pola Delegación de Medio Rural e Turismo do Concello da Estrada, que agradecemos o feito. E nada, como podedes ver, moitísima xente. Eu creo que estes actos pois difunden e dan un pouco a imaxe dunha asociación que traballa, que está activa e que está disposta a defender en momentos críticos como son estes pois ao comercio, ao mal chamado pequeno comercio. En capítulo municipal, hoxe Manuel Otero Espiño falaba de obras de saneamento, concretamente na Avenida de Santiago. Que está contemplada nos presupuestos do ano 2008 e que comprende pois a separación de pluviais, de augas residuais en todo o tramo de Avenida de Santiago, que estaba a provocar un colapso e unha saturación no bombeo de Figueroa, e que evidentemente nos días de forte arrollada, ao haber a confluencia destes dous tipos de augas, cecais e pluviais, neste bombeo provocaba aliviados do mesmo e a incapacidade do bombeo para subsanar o incremento de caudal que se producía no mesmo. Está a completarse este tramo entre o entronque de Antón Losada coa Avenida de Santiago hasta a rotonda da Avenida da Cultura. En ese tramo aí xa se separan as pluviais hacia a Avenida da Cultura para enlazar con todo o que ven da zona oeste do Concello, e continuarase co proceso de separación no resto da Avenida de Santiago en momentos, en actuacións futuras, pero que na actualidade subsanando este tramo, xa digo, entre o entronque de Antón Losada e a rotonda da Rúa da Cultura, evidentemente o problema da estación de bombeo de Figueroa quedaría subsanado. A actuación deste saneamento que está a levar a empresa San Sinaes está aproximadamente cerca do 50% da obra executada, e as previsións son que coas dificultades que presenta a reposición dos servicios e demais, que en torno a un mes estea concluída e recepcionada. Significaros tamén que o importe da mesma ronda os 165.000 euros. Hoxe presentábase o premio xornalístico Manuel Reimóndez Portela, era na Galería Sargadelos, e os membros do padroado presentaban o que son as bases dese premio que otorga, repito, a Fundación de Exposicións e Congresos. Valentín García é un dos membros do padroado. Por a Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada, é que enriquece considerablemente a actividade cultural desta vila, deste municipio. É un dos premios xornalísticos máis importantes que temos hoxe en Galicia, vai xa pola 14ª edición, o que dá unha idea da súa consolidación, da súa importancia dentro do ámbito da letra impresa ou da letra nos medios de comunicación, porque lembramos que o Reimóndez Portela, que dai uns anos para aquí, poden concursar tamén artigos publicados a través de novas tecnologías, a través de internet, non só en xornais como habitualmente os publicamos, senón tamén a través de xornais electrónicos. Todo isto fai que desde a Fundación de Exposicións e Congresos, desde o Comité de Seguimentos que estamos constituídos para organizar este premio todos os anos, pois o tempo que lembramos a figura do importante persoeiro da nosa cultura, como foi do Manuel Reimóndez Portela, pois dábamos pé a que dos xornalistas máis das plumas, digamos, máis importantes, se me pode chamar así, ou polo menos si das máis lidas de Galicia, pois concursen a este premio. Tamén falaba Enrique Otero, dando conta das bases do premio. O cuarto premio xornalístico Reimóndez Portela, que este ano que se convoca, decía tamén outro punto, logo se que leo as bases enteiras, que os traballos serán os que poden estar publicados hasta o día 30 de xuño, e a presentación dos mesmos hasta o 10 de xullo, que este premio está dotado con 1.500 euros, que logo ten que cumplir as súas obligacións tributarias correspondientes, que este premio concede a Fundación de Exposicións e Congresos,
Dicir tamén que no xurado calificador está presidido polo director xerente da Fundación, que está tamén integrado polos vocais do comité, e que tamén se noma o secretario, que non ten voz ao voto, nin voz, ten voz, pero non ten voto. É dicir tamén que se pode deixar certo, é que os orixinais non premiados que poden ser devoltos previa solicitude nun plazo máximo de 30 días. E tamén, por suposto, a Fundación de Exposicións e Congresos reservase o dereito á publicación dos traballos premiados. E como sempre, en todos os concursos, os concursantes teñen que aceptar as bases. Finalmente, a xerente do Padroado, Mercedes Cuiña, explicaba tamén o porqué do premio e reiteraba o seu compromiso co mesmo. A Fundación instituiu no ano 1995 este galardón en honra e homaxe ao ilustre estradense. Don Manuel Reimóndez Portela, médico, escritor, humanista e ideólogo do galeguismo que creou Impronta, deixándonos un importante legado cultural de publicacións literarias e ensaios dunha extraordinaria riqueza, así como de algunha obra aínda inédita. O doutor Reimóndez Portela foi un referente humán ali por onde pasou, e así eu, como actual presidente do Comité de Seguimento, pretendo que este premio xornalístico sexa igualmente un referente para Galicia e non restarei folgos para que se trascenda incluso as fronteiras da nosa comunidade autónoma. Con este recoñecemento persoal, profesional e humanitario, a Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada pretende contribuir ao fomento e difusión da cultura a través da lectura na nosa lingua, actividade que practicou a cotío o Dr. Reimóndez Portela. Para rematar, quero agradecer a presencia dos medios de comunicación aquí presentes, ao igual que a dos compañeros que copresiden esta mesa, e solicitar que, dende xa, a súa contribución persoal á divulgación deste evento, que enriquece o acervo do noso panorama cultural. Mesma situación para o Concelleiro de Cultura, que tamén reiteraba o apoio dende o Concello ao premio e o apoio tamén dende o Concello á Fundación de Exposicións e Congresos para que continue con este premio xornalístico, que saben vostedes, entrégase, por certo, na Feira do Moble de Galicia. Dende a Delegación de Cultura agradecer, en primeiro lugar, a Fundación que teña seguido facendo posible que xa estemos na 14ª edición do premio xornalístico Manuel Reimóndez Portela. É dicirlle que dende o Concello, dende esta Delegación de Cultura, pois seguiremos mantendo a mesma ou máis colaboración se posible para que este premio siga adiante. Polo premio en sí, e ademais por unha cousa afectiva, non? Fun un amigo do doctor Reimóndez Portela, e logo todo o que se refira a él é pouco que podemos facer os estradenses para valorizar a súa persoa e a súa memoria. Non me queda máis que dicir, moitas gracias por asistir e nada máis. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. Logo do paso de unha fronte moi pouco activa durante a noite, os ceos quedarán mañá aínda nubados e con bancos de néboa nas primeiras horas, pero con tendencia a abrirse grandes claros en xeral. As temperaturas mínimas ascenderán moderadamente, mentres que as máximas non terán cambios. Os ventos soprarán fluxos de compoñente norte. Xa para o domingo, Galicia estará baixo a influencia do anticiclón, aínda que se agarda a chegada dunha nova fronte para a xornada do luns. Isto deixará os ceos pouco anubados en xeral con intervalos de nubes de tipo medio e alto. As temperaturas mínimas estarán en moderado descenso, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán fluxos de compoñente oeste nas Rías Baixas e de compoñente leste no litoral de Lugo. A combinación gañadora do sorteo da lotería primitiva de onte xoves 2 de abril é formada polos números 1, 3, 9, 14, 24 e 39. Complementario 41, reintegro o número 8. No sorteo da 11, o cupón agraciado foi o 48.422. 48422. E antes da despedida, lembramos titulares.
exposicións e congresos da Estrada, é que, enriquece considerablemente a actividade cultural desta vila, deste municipio. Que está contemplada nos presupuestos do ano 2008 e que comprende, pois, a separación de pluviais, de augas residuais, en todo o tramo de Avenida de Santiago, que estaba a provocar E punto é final, señores. E queremos facelo como tamén o facíamos onte coas imaxes do Día do Pai. Xa saben, esa obra de teatro que poden ver vostedes esta mesma noite ou mañán no Teatro Principal da Estrada con Xoque Carvajal entre os protagonistas de unha divertidísima comedia. Con un anaquiño desa obra tamén hoxe poñemos punto e final. Disfruten da fin de semana, máis nada, saúdos, moi boas noites. Se será ben as mulleres. Ai, sí, moi ben, de maravilla. Entón, como é que non te lembras de Manuela? Ela é unha muller moi especial. Todos somos especiais. Ainda que se te paras a pensar un pouco, é como dicir que ninguén o é. Sabes se colecciona sobre de azúcar? Creo que non. Entón tampouco é do domingo pasado. Estás feito un pirata, É moi gratificante poder facer feliz os teus semellantes. As túas semellantes, neste caso. Bueno, unha chea de semellantes. Cada un dá o que ten. E ti que tes? Agora mesmo moita fame. Quero dicir que lle das ás mulleres. As grazas, a educación que non falte nunca, claro. Claro. A ver, dixeche que se cheran ben as mulleres. Por qué? Por que se cheran a ti mellor que a outros? A ti non se cheran ben? Eu teño o meu mercado, pero o que quero saber é por que se cheran ben a ti. Uns teñen talento para a música, ou para a pintura, ou para os negocios. E van progresando no seu campo. Eu tamén teño outro talento que vou desenvolvendo. E se teto algún donativo exclusivamente para reinvertir. Que invitar a cear a seguinte non é barato. Por máis que o intento, non te imagino xercendo de pai. Ai, nin eu. E ti? Imaginaste a ti como pai? Pode calquera imaginarse como pai? Elas sí que poden. Dende nenas, xogan as bonecas e son quen de imaginalo. Pola contra os homes non somos capaces de querer o que non vemos. Ai, a mí de pequeno gustaba moito xogar as agachadas. Ben, agora de grande... Pero ti consideras tú unha persoa maior? Para ter un fillo? Sí. E ti? Consideras ti maior para ter un fillo? Son eu quen fai as preguntas. Eu non deixo de preguntarme que é o que puido ver Manuel Ampí. Eu pregúntame se xa podo preguntar. Primeiro terei que conseguir algunha resposta. Algunha resposta, claro. Que inxusto é o mundo. A ti danche donativos e a min chupan o sangue. E Urbano está aí fora agardando por ti. Eu vou marchar para casa en transporte interurbano. Pode preguntarse? Veña, pero unha soa. Como é a salopea, O único que sei de vos é xa lle chega de que os dous o vestes con miña noiva. É que se noiva quererás dicir. Porque a tua noiva, a auténtica, estará a estas horas na perruquería preparándose para o día máis importante da súa vida. Cala. O imperativo, Xosé Luís. Evito o imperativo. Seguro que é moi boa rapaza. Onde a coñeceches? Debe de tratarse de alguén que tiveras á man. Unha veciña. A bibliotecaria. Unha compañeira de traballo. Claro, unha compañeira de traballo. E ela tamén é profesora de latín. E a súa familia, Xosé Luís? A súa nai adora, de verdade. Ai, non quero nin pensar a que se vai montar cando se enteren de todo isto. Porque o van saber. Ou non. Sería moi groseiro pola tua parte deixar unha dama plantada no altar, Xosé Luís. E máis a unha moza como ela, tan... Xa abonda. Ou é que pensas casar a pesar de todo? Non, ese non é o teu estilo. Se ao final foses tío que enchese o bote, non serías capaz de casar con unha muller e deixar preñada outro mesmo día. Xa ves,
Ás veces tanto e ás veces tan pouco. Como é a vida? Como dicenche que xa abonda. É por Manuela. É por Manuela, verdade? Mais de 12 anos desde que te deixou e non puches quen de quitala da cabeza. Que muller. Moita muller de Cristo. Por que te abandonaría? Se todo ia tan ben. A relación era perfecta. Ela falaba e ti escoitabas. Ela viña e ti agarrabas. Ela ia e ti levábala. Por que te deixaría, Xosé Luis? Por que? Non dixente que xa está e xa está